Esa praia que pasamos antes é a praia de Figueiras ou praia dos alemáns. Vale, o nome dos alemáns é porque na Segunda Guerra Mundial, supostamente, España era neutra, pero favorecía o Hitler. Entón, viña por aquí nos submarinos alemáns e baixaban, os alemáns baixaban a praia. E como non tiñen bañador, estaban en pelotas e tal, non sei que, e claro, agora é máis común ver xente de fora, pero daquela ver así un montón de guiris na praia, pois era moito máis. Ay, ten cara. Vime arriba, vime arriba. Podemos explicar algo aquí tamén? Sí, sí. 1988 foi declarada esta zona. Por que? Vale, temos unha colonia de 7000 parellas de gaivota. Se levan os dous e tres. Salen de espaldas. Agua, Eliana, que se os coita, vai, espera, vai. En corto.
Vale, a praia de Roadas, a praia de Roadas une as dúas illas principais, as dúas illas visitables. A do norte, o Monte Agudo, e a do medio, o Illa do Faro. Sufrían constantes ataques, pois decidiron volver para terra firme. Logo construíronse dúas fábricas de salazón. Unha estaba donde está agora o restaurante de Rodas, donde... Por lei non se poden alugar as casas da illa, pero... A separación entre as illas e o freo da porta, dai o nome dun faro que agora non se ve no sur da illa do medio, que é o faro do freo da porta. Estamos no medio freo da porta, que son uns 500 metros de separación. Al lado do faro atopamos o radar. Non vos asustar. Baile con meu amor. Vento, aire, la, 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 la